Falar do Vicedo é falar de historia, e se falamos de historia non podemos esquecer este símbolo, a ponte metálica que leva máis dun século unindo vidas, familias e xeracións. E ao carón, a praia do Caolín, coas súas augas claras e os restos da antiga fábrica de Salazón, onde tantas más traballaron e onde comeza parte da memoria deste concello mariñeiro. A festa da terceira idade reúne a máis dunha xeración de veciños que, con esforzo e agarimo, construíron o Vicedo que coñecemos. Que significa para o Vicedo celebrar esta festa coa xente maior un ano máis? Bueno, ten un significado moi importante, posto que xa é a 31 edición, independientemente de 2 anos que faltou pola pandemia. Se chegamos a 31 é algo importante, sempre, sin faltar, en ningún ano. Estamos moi orgullosos de que veñan aquí todos os abuelos, todos os netos, os jubilados do concello. Estamos moi orgullosos e esperamos seguir moitos anos facendo esta festa. Que representa para vostede como concelleira ver este salón cheo de veciños e veciñas con tanta enerxía? Mira, pois para mí é un orgullo, porque é un día diferente, os veciños xúntanse moitos, que en todo o ano non se ven solo neste acontecemento, e para mí é un orgullo, porque polo menos poden disfrutar dun día diferente. Leva unha boa tropa, canto fai que ven a comida cos teus netos? Sobre 2 ou 3 anos xa que vimos juntos. Sí, e vos pasadelo ben? Sí. Que é o que máis che está gustando da comida? A churrasco. Hai quen fala da pesca, da antiga fábrica de Salazón, das épocas da gandería, quen lembra as festas na escola vella, e quen simplemente desfruta do momento sen presas. E como en toda boa festa galega, chega a música. As primeiras notas fan desaparecer o cansanzo e o pabellón énchese de movimento. Porque a alegría non entende de idade, só precisa corazón, compañía e unha boa melodía. E mentres haxa ganas de xuntarse, de rir e de lembrar, seguirá habendo futuro.